O audiovisual galego vive un momento doce. Profesionais cunha exitosa traxectoria no sector achegaron aos alumnos de realización e produción do Centro de Formación de Audiovisuais da Deputación de Lugo as súas vivencias como produtores executivos, o desenvolvemento dos seus proxectos e tamén os seus éxitos tras os que se agochan moitas horas de implicación para ver materializado un soño. Non deberían aprender nada en concreto, pero deberían ter moitísimas ganas de aprender. E deberían ter moitísimas ganas de aprender do que é unha película de arriba a baixo. Por exemplo, se eres produtor executivo de cine, de arriba a baixo. Pero sobre todo ter sempre un punto de vista, entre comillas, empresarial. Teño este diñeiro, teño que gastalo, teño que xustificalo, teño que darlle contas a esta coproducción, a esta empresa, a esta plataforma que me está dando diñeiro, pero velo de arriba a baixo. As novas xeracións de creadores e profesionais necesitan contar con formación especializada que lles permita afrontar os retos dunha industria cada vez máis competitiva e tecnolóxicamente avanzada. Me gusta bastante porque nos enseña un poco el punto de vista de este tipo de profesionales que trabajan día a día en este ámbito laboral y yo creo que son bastante útiles, la verdad. Te hacen ver pues, su punto de vista, te cuentan un poco anécdotas y bueno, lo que hay en este tipo de trabajos. Aporta mucha más información desde un punto de vista menos académico y más práctico, lo cual hace que sea mucho más interesante para los alumnos. Pola súa banda, o produtor executivo Simón Saivene centrou a súa exposición na importancia de contar as historias nun proxecto audiovisual para chegar a bo porto. Reflexionar moito, ler moito, documentarse e logo intentar de quedarse en ese enamoramiento que hai ao principio sobre unha idea un argumento, algo que unha persoa quere contar, porque é unha urxencia moi profunda. Entón, sobre esa idea primixenia, digamos que o secreto é manterse o máis posible fiel. A xornada formativa estivo organizada pola Axencia Galega das Industrias Culturais, Agadic, a través da Asociación Galega de Produtoras Audiovisuais, Agapi. Sí. Está de moda. Te lo aguado. Queres outro? Convídate. De momento non. Grazas.